Desde a Asociación Veciñal de Teis, coincidindo coa celebración hoxe do Día do Libro, queremos denunciar unha vez máis que levamos case 11 anos agardando pola construción da biblioteca anunciada polo Goberno Municipal. Desde a Asociación defendemos que a Biblioteca de Teis sexa unha dotación cultural do século XXI, que conte con libros e non se limite a unha simple sala de lectura como se pretende desde o Goberno Municipal. Nestes anos, Abel Caballero anunciou en máis de 20 ocasións a construción da Biblioteca para Teis. A día de hoxe, aínda non se derrubou o edificio actual, paso previo para a construción da biblioteca. Abel Caballero quer facer unha sala de lectura en Teis e así o recolle o propio prego de condicións aprobado na Xunta de Goberno celebrado o pasado 21 de marzo. Tamén desaproveitase a superficie que ocupa o antigo edificio do Centro de Saúde. Na actualidade, un edificio de 3 alturas e un semisoto, e agora preténdese facer un edificio de só 2 alturas, limitando o espazo desta futura dotación cultural. Abel Caballero estivo a mentir a veciñanza de Teis de xeito reiterado ao longo de todos estes anos, anunciando unha biblioteca que non vai asistir se non se modifica o proxecto. Unha biblioteca pode ter unha sala de lectura, pero unha sala de lectura nunca vai ser unha biblioteca. Desde a Asociación Veciñal de Teis exiximos unha rectificación do Goberno Municipal e a construción dunha biblioteca para Teis, como demandamos desde hai anos. Xa chega de anuncios e enganos. Teis necesita unha biblioteca.